Deputación de Pontevedra e Concello do Grove avanzan na mellora da seguridade viaria e do calmado do tráfico en San Vicente. A Administración Provincial vende a rematar unha rotonda na estrada provincial que uniu o núcleo Meco coa parroquia, na intersección cos viais municipais de acceso a Lampáns e Bizocas. Estamos falando dunha recta que alcanzaba grandes velocidades, que tiña un tráfico considerable e que tamén tiña dous cruzamentos moi perigosos con viales municipales. Unha obra tremendamente interesante, con calmado de tráfico, con tecnología LED na iluminación e con beirarrúas que permiten que a xente se mova nesta intersección tan complexa, pois con seguridade, non? Isto, aínda que é unha estrada provincial, comunica núcleos de poboación onde estamos a falar de miles de personas, de veciños e de veciñas. Polo tanto, creo que por primeira vez en moitísimos anos o rural está sendo tratado aquí no Grove como se merece. A actuación contou cun orzamento de máis de 210.000 euros financiados pola Deputación e dá continuidade a outra obra do anterior mandato, cando se humanizou o treito entre o cruce de San Vicente e a igrexa. Desde isto enlaza tamén coa obra que se fixera non hai moito en San Vicente, de seguridade vial, de calmado de tráfico, con plataforma única e senda, que tamén foi moi ben acollida polos veciños e polo propio Concello. O alcalde aproveitou a ocasión para reclamar unha nova actuación desta volta no treito entre Campos e Reboredo. Para aí o Concello pide un carril peonil e para bicicletas. E para nós sería importantísimo, porque nos permitiría aportar seguridade e separar un pouco que o tránsito de vehículos do tránsito de veíces ou de persoas en ese tramo que está moi frecuentado, sobre todo nos meses de verano. José Antonio Cacabelos recordou ademais que, a pesar de ser unha estrada provincial, trátase dunha vía de comunicación entre varios núcleos de poboación, ademais de levar a moitas praias, converténdose así nunha ruta moi empregada pola veciñanza.